Estou moi contento hoxe por estar aquí con Rodrigo, porque esta é unha das actividades do Fondo Xacobeo 21, como todos vos sabedes, é un fondo que deseñamos unha vez que se instaura o sistema de confinamento en plena pandemia e que vén derivado de grandes eventos do Xacobeo, pois reestruturar eses fondos pra dar soporte, dar axuda á industria cultural de Galicia, non? Ás pequenas e medianas empresas da nosa empresa, da nosa industria. É un programa ao que se presentaron nada menos que 1093 proxectos. Para darvos unha idea, nos contábamos con 400, que ao final foi os que demos aprobado coa dotación presupuestaria que tiñamos, pero que te leva, como sempre, neste mundo cultural no que levamos xa moito tempo, a descubrir proxectos e a descubrir cousas verdadeiramente impresionantes, interesantes. É un autor como Rodrigo Costollas que para min foi e está a ser pois un referente no que queremos que sexa a literatura en galega actual, non? A liña discursiva que ten que ver con Cristóbal Colón, o tema colombino e a teoría da súa procedencia de terras galegas, de Pontevedra máis concretamente, leva hasta a perfección, diría eu, sei que existe a perfección en algún sitio, e é unha obra que eu heivo de confesar que, a pesar da súa extensión, engancha a un, supoño que a maior parte de vós xa leríades ou coñecerédela, e que a min me axudou, me está axudando, porque aínda non a rematei, a descubrir pois un mundo vido da pluma dun autor que eu teño que dicir honestamente que até este momento non coñecía, e que me sorprendeu por moitísimas cousas sorprendeume como autor e sorprendeume como persoa, non? Polo seu perfil, pola súa personalidade, pola súa capacidade de comunicación, non? E isto é Portosanto, e isto é o que quixemos facer con este proxecto, pois levalo por Galicia adiante, por foros culturais como este, no que, a pesar das circunstancias sanitarias en que nos atopamos, e sempre respetando, evidentemente, todas as medidas, pois nos levou a ter un gran éxito. Rodrigo encheu en todos os lugares onde estivo, dende o norte ao sur de Galicia. Rodrigo é a súa obra, obviamente, non é a súa teoría sobre tamén documentada sobre o Colón galego, que nos mete tamén, unha vez máis, pero dunha forma moi brillante, como digo, nese eixe da procedencia colombina e de Cristóbal Colón, que é un, como sabedes, é un tema universal, non? A súa versión en galego está moi lograda, moi lograda. E vou dicir tamén unha cousa que dixe unha vez e chamou moita atención, é un libro que a min a veces mo le Alexa na casa, porque as novas tecnoloxías permítenos isto, que todos os libros que estean en formato digital, en formato ebook, formato electrónico, pois que nos lee unha máquina que está presente cada vez máis nas nosas vidas, non? E pa min tamén será toda a vida o primeiro libro que me leu Alexa, non? En galego, e coa fonética galega, bueno, non perfecta, pero bastante depurada, non? Todo isto porque Rodrigo quere plasmar a súa obra cara, como digo, non formatos moi modernos, a editorial Toxos Outos, e os seus partners noutras linguas, pois así o permiten, e polo tanto, máis que felicitarte, que agradezo moito estar hoxe aquí, que me convidaras a estar, sabes que hai tempo que tiña gana de estar contigo, non foi posible ata hoxe, bueno, e este auditorio que está para escoitarte a ti, non a min, pois seguramente pois pasaremos un momento nesta tarde moi agradecido, porque a obra préstase, o autor é o perfecto director de orquesta para facer que todo isto sone e sone afinado. Nada máis, moitas grazas e moi boa tarde. Antes de nada, quero agradecerlle a Valentín as súas palabras e a súa presencia aquí. Coñecímonos alá en Fisterra, en un evento tamén do ciclo Xacobeo 21, un evento fantástico, un concerto de Luar na Lura alí na Praia da Langosteira, no Hotel Bela Fisterra, do noso común amigo Pepe Formoso. Bueno, pois moitísimas gracias por estar aquí, por apoiar a nosa cultura, por apoiar, bueno, pois a nosa lingua, que é o que intentamos facer nós dende a nosa parceliña, non? Escribindo, non? Que é o que nós facemos. Bueno, é un pouco difícil botar a andar esta charla. Primeiro porque todos os presentes son amigos meus, e eso é algo, bueno, raro, no? Falar. E segundo porque. Pois xa todos lestes esta novela, Porto Santo, non? Entón, claro, cando eu vou a foros onde hai quen sabe algo, hai quen lle sona e hai quen leu a novela tamén, me encontro con, bueno, caras de sorpresa, me encontro con, bueno, comentarios e cousas, e aquí posiblemente me encontre pouco diso. De todas maneiras, a charla, bueno, ímola botar adiante. Eso sí, é o que estou facendo ata o de agora, é o que me gusta. No momento en que alguén queira dicir algo, comentar algo, preguntar algo, ningún problema. Ao final haberá unha ronda tamén para que poidades intervir, dicir o que queirades, pero no, durante tampouco pasa nada, eh? Perfectamente, sin problema. En calquera caso, reitero as miñas grazas a Valentín, ao Museo do Pobo Galego que nos cede este espazo, a vos por estar aquí en esta situación da que nos acordaremos, en un tempo e que comentaremos, non? Acórdaste aquela vez? Eh? Bueno, nun cantal nos vimos. Ben, imos falar sobre Porto Santo e sobre o enigma que encerra as páxinas desta novela, non? Unha novela escrita en galego, publicada no 2017, despois veu Misarela, que acaba de ser publicada en castelán porque aquí non houbo quen quixera publicala, así de claro, eh? <laughs> Foi escrita en galego, pero publicada en castelán, gracias a que lle outorgaron o premio no certame internacional de novela histórica de Úbeda. De alí vimos de recollelo o sábado, bueno. E aínda hai unha terceira novela que xa está escrita tamén en galego, que xa está, bueno, en algún sitio, xa anda por aí en algún sitio, non está publicada, por suposto, pero, bueno, ireivos avisando do que haxa. En calquera caso, imos con Porto Santo e coas claves para o enigma. A edición en castelán de Porto Santo, que esta, foi presentada en Nova York, de aí esa foto, de Manhattan, detrás, foto de Laura. Todo esto non sería posible sin Laura e sin Tommy, que son os que, bueno, menos escribir, fan todo o demais. De momento. A partir de ahora, igual fago aí un Ana Rosa Quintana, e os poño a teclear tamén, non? Bueno, imos aló. Primeiro que vos vou comentar é a situación, moi brevemente, a situación que se vivía en Europa en esa época, a finais do século XV. Bueno, finais, en pleno século XV realmente, porque aí está. Porque sabemos que Pedriño, o noso Pedriño, o protagonista de Porto Santo, pois nace nesa primeiro tercio, do século XV. Que pasaba en Europa? Pasaba un montón de cousas que non vou comentar porque non temos tanto tempo, non? Pero o que sí que me gustaría que vos quedarades é con unha circunstancia moi especial e moi importante en esa época, que esta mancha marrón que vemos por aí é o Imperio Otomano, a finais do século XV. O Imperio Otomano, que vai avanzando dende o leste, vai bueno, pois invadindo espazos ata que viran as tornas, pero xa moito máis adiante, despois de acabar o Porto Santo, ata a batalla de Lepanto, non? Pero en esta situación, o Imperio Otomano, que está chegando a Venecia, por eso Venecia puxo tanto na batalla de Lepanto, porque, vamos, tíñanos enriba, eh? O Imperio Otomano ten cerrada a ruta comercial máis importante do mundo nese momento. A ruta comercial que vén dar a Constantinopla dende as terras de Asia, e fundamentalmente dende as Illas das Especias. As Illas das Especias, chamadas no seu momento Illas Molucas ou Islas del Maluco ou Islas de la Especiería, chamadas en ese momento. Por que, diredes vos, pero que había aí? Pois había eso exactamente, as especias. E as especias eran, aínda que hoxe sexa un pouco difícil de entender tal cousa, eran o petróleo desa época. Eran máis valiosas que o ouro en momentos, non? Máis valiosas que o ouro. Imaxinádevos traer un cargamento, dar traído un cargamento de un barco cheo de eso. Eh? Pois é máis valioso que ter un barco cheo de ouro bueno, como para non intentar chegar alá, non? É dicir, lóxicamente, bueno, pois a ruta tradicional de sempre, que levaba séculos funcionando, está cortada, porque en 1453 os turcos, bueno, os otomanos, conquistan o corazón mesmo da cristiandade, que é o actual Estambul, que é Constantinopla, a capital, Bizancio, a capital do Imperio Romano de Oriente, do único imperio romano que quedaba. Eh? Eso cae, toda Europa, o resto de Europa, a nosa está metida en mil fregaos, eh? Temos a, que sei, a Guerra dos Cen Anos, temos, bueno, por todas partes hai movidas, ¿no? E aquí, soberanamente, eh? En esta época, recordade que, bueno, aparte de varias guerras, porque de sucesión chamouse unha, pero houbo varias, pois a revolta dos irmandiños aquí en Galicia, é dicir, bueno, é que non había por onde removerse, eh? Vale, bueno, pois a situación é convulsa en toda Europa, pero temos cortada a ruta que nos trae as especias de alá. De aí que os primeiros espabilaos, non só espabilaos, sino que estaban ben colocados no mapa, os portugueses, dixeran, imos por outro lado. E puxéronse a bordear África, non? Pero era un camiño moi complicado e moi longo, había outros camiños, pensaban algúns, máis curtos. Eh? Darlle a volta a todo para chegar a onde non chegou ninguén. Xa sabedes de que estou falando, eh? Bueno, vale, pois esta é a situación, isto é o que temos, e imos viaxar a un lugar moi, moi especial. Eh? Dende aí imos viaxar a un lugar moi especial, a Porto Santo. Porto Santo, que unha vez na radio me preguntou a entrevistadora, e, oi, pois, que imaginación, non? Como se che ocorreu ese nome? En directo, eh? En vivo. E claro, dixen eu, bueno, a ver como fago aquí malabarismos para que non quede moi mal a muller, non? E dixen, no, pois fíxate, sí, bueno, gracias por... Sí, a verdad que teño moita imaginación, e imagino moita cosa, pero fíxate que cousas, que no, Porto Santo existe e tal, non sei que E botou as mans á cabeza, e, bueno, en fin, non? Hai que documentarse un pouquiño antes de entrevistar. Total, en Porto Santo, que é o nome da novela, algo pasaría alí para ser tan, no, tan importante, e efectivamente, Porto Santo, eu cando estiven aí, aquí mismo, en esta casa, bueno, estas dúas casas son a mesma, a principios do século XX e actualmente. Eu comentei aí, cando presentei Porto Santo, que había, creo que cinco persoas, bueno, estaba Mónica dos presentes, estaba Mónica, estaba Laura, estaba Tomi, catro ou cinco persoas dalí, incluído o párroco, que comprou un libro, non sei se o leu ou non, espero que sí, unhas señoras moi ben vestidas, a verdad que sí, tamén compraron e, bueno, dixéronme que tal. Porto Santo, eu dixen aquel día, dixen, temos como obxectivo conseguir que este lugar, este museo, é un museo, sexa o segundo lugar máis visitado de toda Galicia. A Catedral de Santiago non lle imos gañar, pero que sexa o segundo. Por qué? O lugar onde naceu Cristóbal Colón é un lugar, non é un lugar calquera. É un patrimonio para o pobo, para a nación na que estea ubicado ese lugar. É un patrimonio grandísimo, grandísimo. Eh? É a segunda persoa máis coñecida da historia da humanidade despois de Xesucristo, din algúns estudios. Ser a patria de esa persoa, por moito que agora haxa quen bote moito abaixo a súa figura e todo iso, de eso falaremos un pouco despois, el foi un visionario, el foi o que lle deu a volta a todo, o que nos confirmou que o mundo non era daquela maneira, senón que era desta outra, e demostrouno empíricamente, indo alí, xogándose a vida e volvendo. Todo o demais que pasou despois, cousas terribles, xa, os que me coñecedes xa sabedes que nunca defenderei ningún tipo de imperialismo, nin nada parecido, pero a figura desta persoa tamén hai que vela como foi. Bueno, pois que pasaba aquí en Porto Santo cando Celso García de la Riega, erudito pontevedrés, en torno ao ano 1890, se pon a investigar porque non lle cadran as cousas? Pois el chégase aquí porque lle dixeron, con razón, porque era certo, que nesta cruz, que sigue estando aquí, diante da casa, pois se chaman a Casa da Cruz, que aí está escrito na base Juan de Colón 1490. E di, ah, teño que ir alí, porque a min xa me parecía que Colón xenovés non podía ser. Non podía ser, é imposible. Comerciante de las de Xénova, apareceron uns papeles de un Cristóforo Colombo que obviamente non pode ser, non ten nada que ver coa figura histórica de Cristóbal Colón. Un comerciante de las que sae de Xénova aos 20 e pico anos, que non navegou nunca ata os 20 e pico anos, e cando empeza a navegar non o fai como capitán, obviamente, eh? Comerciante de las, que Cristóbal Colón nunca falou italiano, non sabía falar italiano, cando tiña que dirixirse a alguén en italiano contrataba un traductor ou falaba en latín, vale? E, por suposto, que comerciante de las iba a negociar de ti a ti, de igual a igual, cos reis católicos, cos reis máis poderosos da súa época? Eso, calquera que saiba un pouco como está estruturada a sociedade medieval, sabe que eso é imposible. Como se iba a casar coa filla do capitán donatario de Porto Santo, separado da illa de Madeira, de Bartolomé Perestrelo, Felipa Moniz, por debaixo do rei de Portugal, da máis alta nobreza de Portugal? Como se iba a casar un comerciante de las cunha muller así? Como lle iban a outorgar o título de virrei nas capitulacións de Santa Fe, os reis católicos, a un comerciante de las xenovés? Vale, descartado esa absurda teoría xenovesa, totalmente, volvemos aquí. De la Riega di, xenovés non podía ser. Pa min, ese nome de Colón, único sitio do mundo onde existía en esa época Pontevedra, vale? Ahora veremos outra imaxe, un é esta cruz, ou, bueno, documentación, dende logo, e outro é o que veremos a continuación. E chégase alí. E atópase con un indicio que a mí me parece moito máis importante do que da importancia que se lle deu ata agora. Atópase con isto, a tradición oral. Hai alí uns señores moi maiores, 1890, que naceron en torno ao ano 1800, e que lle din, sí, en esa casa naceu o descubridor das Américas. Dinlle así, textualmente. En esa casa, sí. Quen se inventa algo así? Na vosa vila ou na vosa aldea alguén di que aí naceu o capitán Nelson ou eu que sei, quen fose. No, a non ser que sexa certo, é dicir, a xente non inventa esas cousas. Non inventa esas cousas. Bueno. E por qué? É o que vos vou contar. É o que vos vou contar. Por que chegamos á situación? Bueno, se alguén non vos foi visitar a Casa Museo de Cristóbal Colón, casa natal de Cristóbal Colón, en Porto Santo, Poio, é xusto, nada, ao lado de Pontevedra, agora enseñareivos tamén unha foto aérea, ao lado de Pontevedra, ide, vale moito a pena, eh? Ide, que de verdad que sí. Bueno, seguimos. O outro sitio onde está, onde se pode atopar o apelido Colón é a Basílica de Santa María de Pontevedra. Nesta capela funeraria atoparedes Joán de Colón, unha capela funeraria, aí está enterrado outro Joán de Colón. Colón, que aquí vedes unha C, unha O, un espazo, unha L e unha O e un N. Aí había dous Ls, había aí dous Ls na súa época. O cura debía estar canso de risitas, e mandou cicelar unha, Estaba aí enterrado Joán de Collón, vale? Hai quen di que eso é o que explica ese que nunca se sabe que foi eso del huevo de Colón. Bueno, non o sei, non o sei, igual me parece un pouco rebuscado. Pero bueno, eso, único lugar do mundo onde existe o apelido de Colón, O apelido do almirante, único lugar do mundo. El nunca firmou como Colombo, nin dixo chamarse Colombo. Era Colón, Colón, vale? O almirante. Seguimos. De la Riega empeza a atar outros cabos, como por exemplo este. Tamén está o idioma que falaba Colón. Colón falaba o castelán desa época, e a día de hoxe xa se atoparon nos seus escritos máis de 500 xiros galego-portugueses. Cero italianos, vale? Ou ligures, ligure, non? Aldegunde, ligur, a fala da lá de Xénova. Sí. Bueno, pois nada, eh? Por certo, Aldegunde foi o que, bueno, non escribiu, pero reescribiu, no, eh? Todo isto. Se non é por el, isto non valía nada. Bueno, me refiro á novela, eh? Ben, aparte da fala, di, coño, pero é que os sitios que el foi descubrindo alá, púxolle a todo nomes de accidentes xeográficos da costa de aquí de Galicia, sobre todo da ría de Pontevedra e tamén moitos de Arousa. Os lugares por onde el navegou toda a vida, que coñecía como a palma da man e que foi atopando similitudes alá. Como lle puxo ao primeiro nome que atopou? Ao primeiro lugar, perdón, que atopou, como lle puxo o nome? Guananí, chamábase o sitio para os indíxenas. Despois de xogarse a vida e de posiblemente non poder regresar. O sea, ten que ser un momento, pero vamos, o momentazo da vida dunha persoa, non? Chegar alá e descubrir e demostrar que sí que era certo que allende la mar Oceana había outro mundo, non? E ponlle un nome, non lle vai poñer calquera nome ao sitio. Vamos, eu poñería o nome máis significativo para min, non? E que nome lle puxo? San Salvador. O primeiro, non lle chamou de outra maneira, Nueva España, olvídate, nada, Nueva Castilla, no, San Salvador un nome pouco, un topónimo pouco frecuente, por certo. E que pasa? Que San Salvador é o patrón de Poio, De Poio, o lugar onde está Porto Santo. É o patrón do mosteiro, do propio mosteiro de San Salvador de Poio, vale? Pero despois hai moitos outros sitios que lle puxo. Alá en Xamaica atopou un río que desemboca facendo unha fervenza. Como lle puxo? Xallas, Jallas, Jallas, na castelanización daquela. Veremos máis adiante unha castelanización curiosa tamén, un nome propio, Juan de la Cosa. Quen se chama de la Cosa? Ninguén, verdad? Bueno, pois ese río Jallas, hoxe, chámanlle en Xamaica Jallas River, eh? Ali está. É dicir, de la Riega vai atando cabos e dicindo, tiña que ser galego. Tiña que ser galego, é dicir, no, e tivo que navegar moito polas rías de Galicia, por estas augas, coñecer moito accidentes xeográficos que son parecidos, Punta Lanzada, alá tamén, un sitio moi parecido. É dicir, un montón de indicios que de la Riega foi atando. Fai pouco, pois esta noticia é do día 23 de outubro, de fai, menos dun mes. 45 topónimos da ría de Pontevedra co que Colón, vale, entregaron unha carta náutica, vale, entregaron unha asociación Cristóbal Colón Galego entregou unha carta náutica cos 45 topónimos, 45 topónimos, 45 lugares, 45 accidentes xeográficos, vale. Bueno, pero hai cousas que son incluso máis, no? De la Riega, claro, el é o pioneiro, non? É dicir, é o primeiro que fai esas investigacións, el é o primeiro que empeza a atar cabos, pero non había nada, non? Os que viñeron despois, todos os que viñeron despois, que foron moitos, porque o que el presentou en Madrid en 1898, esa conferencia que suscitaba risitas cando a xente, cando os ilustres académicos entraban no salón e saíron pálidos do que lle estaba contando, e dixeron, pero, como que? Bueno, pois de la Riega, claro, el investigou o que puido, non? Pero despois viñeron moitos outros. Xente como Emilia Pardo Bazán, Valle Inclán ou Castelao, por exemplo, estaban seguros de que esta teoría, de que tiña que ser certa. Polos indicios, non por fe, non por unha cuestión axiomática, polos indicios que estaban presentando. E eso aínda estaba empezando, despois veu outra moita xente, non? E descubríronse cousas, por exemplo, bueno, cuestións relacionadas coa vida persoal de Colón que non sabía de la Riega, coa vida persoal de Colón e que empezaron a buscar equivalencias. Entre todos os investigadores que viñeron despois, hai un que ten que brillar con letras mayúsculas, e eu estou contando de cousas que descubriron outros, eu non descubrí nada disto, nin son historiador, eu son un novelista, que collín estas cousas, investigueinas e fixen unha novela, unha historia de ficción, non? Entre todos os investigadores que viñeron despois de la Riega, o principal é Alfonso Philippot, Philippot Abeledo, un señor que aínda vive, que, bueno, é moi maior, pero aínda vive, que nos anos 70 volve, retoma esta teoría con novos, digamos, con unha nova perspectiva, ¿no? Con unha nova óptica. E empeza a investigar outras cousas, di, vale, era galego, era un nobre, lóxicamente, non hai outra opción, un gran nobre. E dixo, bueno, pois vamos a investigar, por exemplo, na heráldica. Colle o escudo de Colón, o escudo de Colón ten 5 áncoras. Podedes buscalo en Google, veredes que nun dos cuadrantes do escudiño hai 5 áncoras. Vale, unha persoa ten dereito a poñer unha áncora no seu escudo por cada almirante, si é almirante el, por cada almirante que houbo antes que el na súa estirpe, non? E temos que na estirpe de Soutomayor é a única desta zona na que houbo 4 almirantes antes da época de Colón. Un deles, Paio Gómez Chariño, por exemplo, que está enterrado en San Francisco, en Pontevedra, que foi o que conquistou Sevilla na chamada Reconquista. E di el, vale, pero dos Soutomayor, quen? Porque sabémolos todos. E non había ningún Cristóbal Colón. Pero claro, empeza a rascar, e de repente dase conta de que, pero mira, espera un momento, cando este morre, en extrañas circunstancias, na casa dun amigo, que nunca o enterraron, que ninguén reclamou o seu corpo nin o seu cadáver, de repente aparece, como se fose unha amapola, né? Un fulano chamado Cristóbal Colón que non existía antes desa data. E di el, a ver si van ser o mesmo, e este se fixo pasar por morto, ta. Empeza a investigar esa opción, e cada cousa que investiga, zas, unha nova evidencia. Entonces, quen é ese Soutomayor que Philippot descubre que inequívocamente ten que ser a persoa que resultou chamada Cristóbal Colón posteriormente? Pois un conde desa época, o que aplastou a Revolución Irmandiña, cando os gorrións se levantaron contra os falcóns, e á volta de 2 anos, gracias á traición do rei, os falcóns deron a volta e machacaron sin piedade aos gorrións, ese falcón principal foi Pedro Álvarez de Soutomayor, conde de Soutomayor, conde de Camiña, señor de Fornelos, mariscal de Bayona, tamén coñecido como Pedro Madruga. A primeira vez que eu escoitei isto, eu dixen, bueno, la nave del misterio, xa me están contando outra película, pero púxenme a investigalo, non? Se o escoitas así de primeira, choca, evidentemente, non? Seguramente se algúns dos presentes pois, non escoitarades nunca algo disto, pois, sorprenderavos, non? Se vos poñedes a mirar as investigacións e os indicios, bueno, eu tráeovolos aquí, algúns, Hai moitísimos máis, vale? Veredes que, é casi imposible que non sexa así. Bueno, pero sigo. Cando el di, ten que ser Pedro Madruga. Bueno, e onde naceu Pedro Madruga? En Portosanto, en Poio. Vale? Si imos a este lado de aquí, bueno, xa vos adianto que todos e todas estivestes algunha vez en Portosanto. Pode que sin sabelo. Si pasastes por Pontevedra pola AP9, que sí, pasaste, porque pasamos todos, atravesa Portosanto pola metade. E vou vos dicir onde está, vale? Cando vos ides cara a Vigo, non? E deixades aí Pontevedra, aquí está o río, aí está Pontevedra, e chega un momento que despois a autopista pasa por enriba do río, non? Pois un poquiño antes, iso é Portosanto. Aquí temos, vale, esta é a AP9, o Lérez e Pontevedra, non? Pois aquí está a casa natal de Colón e todo isto sería Portosanto, vale? Portosanto Poio. Bueno, aí hai unha finca, fixádevos, hai unha finca aí en Portosanto, máis ou menos por aquí, aquí señalan aquí abaixo, pero non é aquí, é máis ou menos por aquí, que se chama A Puntada. Bueno, pois A Puntada descubriuse fai non moito tempo, pero bueno, fai anos xa, descubriuse que o duque de Veragua, do século XVIII, finais do XVIII, do ano 1790 e tal, o que era duque de Veragua nese momento, porque a día de hoxe aínda existe o duque de Veragua, claro, siguen tendo e herdando, non, o ducado. E o actual vive en Pontevedra. Vale. O duque de Veragua vende esa finca a un señor de Bandeira. E diremos, bueno, e que nos importa a nos o duque de Veragua? O duque de Veragua é o único descendente de Colón oficialmente recoñecido, por línea directa. O fillo de Colón foi o primeiro duque de Veragua e de aí para baixo todos. O duque de Veragua vende, por certo, o duque de Veragua apellídase Colón de Carvajal, vende esa finca en Portosanto Poio, non vende ningunha finca en Xénova, Italia. Vende esa finca en Portosanto Poio. Xa me diréis por qué iba a ter o descendente de Colón unha finca en Portosanto se a súa familia non viñera de aí. Vale? Dicir, E tamén Philippot descubre, o sea, descubre, ata cabos realmente, non? Empeza a repasar e di, a ver, quen foron os principais apoios de Colón na súa vida? Dende que empeza a negociar cos reis católicos, fai a primeira viaxe, volve, tan, sempre necesitou aliados, non? Sobre todo porque el estaba moi lonxe da corte, estaba atravesando o océano. Podían ya xogar, e de feito xogaron ya. Eso contámolo aquí, xa en Portosanto xa, non, xa sabedes que non. Aquí, eh? Vale, bueno. Mesmos aliados, idénticos inimigos que Pedro Madruga, Cristóbal Colón, non? Outro indicio, aquí falamos duns cantos que non temos tempo para meternos en eso, dos inimigos de Pedriño, os Clestes Portosanto, xa sabedes, non? Quen andaba por aí. E dos amigos tamén. Incluso parece en un momento que o seu gran amigo García, Álvarez de Toledo, o duque de Alba, que lla xoga, non? E que o matan. Ben, e despois xa sabedes o que pasa. Ninguén se chama de la Cosa, non existe ese apelido. Había un home en Pontevedra, hai documentación que proba que había un home en Pontevedra que se chamaba Xoán da familia da Coxa, eran os da Coxa, e el era Xoán o da Coxa, propietario da nao Santa María, nao capitana da expedición bueno, a buscar o Novo Mundo, armador, cartógrafo, vale? E amigo persoal de Colón. A Coxa era de Pontevedra, vale? E a nao, que máis ou menos era algo parecido a esto, bastante parecida, está bastante lograda, pois, primeiramente chamábanlle La Gallega. Era unha nao construída en Galicia, chamábanlle La Gallega, unha gran embarcación, un navío impoñente, dos máis impoñentes de toda Castela, pero ese nome de La Gallega non parecía apropiado para un barco que encabezase esa expedición. Cambiáronlle o nome, puxéronlle a Santa María. Por qué? Porque foi construído no porto de Santa María. Cal é o porto de Santa María? O que está alá abaixo en Cádiz? No. O porto de Santa María é o porto de Pontevedra, os diques da Moureira, que está a igrexa de Santa María alí arriba, que se ve que protexe todo ese porto. A igrexa actual non, vale? A igrexa a basílica actual non, non existía daquela, había unha igrexiña románica, como ben sabedes, que é por onde sae e viña do tellado para salvarlle a vida a Pedriño cando ten xa a corda ao pescozo, non? Bueno, pois temos moitos máis indicios que nos levan hacia aí, a esa inequívoca similitude entre a vida de Pedro Madruga, que acaba abrupta e misteriosamente, e a de Cristóbal Colón, que empeza. igual de abrupta e de misteriosamente, sin que ninguén soubese antes quen era ese home, nin de onde viña, non? Fixádevos, hai un dato demoledor que o temos aí posto co número 1, onde enterraron a Colón. A Colón, eh? Non a Pedro Madruga. Sabemos que a Pedro Madruga non o enterraron en ningún sitio, botaron ao río. Eh? Ao nobre máis poderoso da súa época en Galicia, a persoa máis destacada, tal, morre e non o enterran. Non hai tumba, nunca hubo tumba. Eso non pasa. Eso non é así. Eso non é así. Morre na casa dun amigo, ademais. Eso non é así. Pero isto foi en 1486, vale? Pero imos 20 anos máis alá, ao 1506, cando morre Colón. Cristóbal Colón morre en Valladolid. E resulta que o enterran alí. Despois fixeron necroturismo, eh? Levárono tal, pim, pam, pa aquí, pa lá. Ao final partírono en cachos. Parte está en Sevilla, parte está na República Dominicana. Bueno, pero cando enterran por primeira vez alá en Valladolid, entérrano nunha capela funeraria no convento de San Francisco de Valladolid, propiedade da familia de la Cerda, familiares dos Soutomayor. A Cristóbal Colón entérrano nunha capela funeraria de familiares dos Soutomayor. Xa me diredes por qué. Eh? Sí. Pero é que imos máis aló aínda. Quen estaba enterrado nesa capela xa? O pai de Pedro Madruga. Fernán Llanes de Soutomayor, o anterior conde, bueno, despois estivo Alvar, estaba enterrado na capela funeraria onde enterran a Cristóbal Colón. Por qué? Por qué? Porque era seu pai, obviamente, eh? Porque era seu pai, obviamente, non? Bueno, xa vos falei do idioma de que falaba Colón, dos catro almirantes, que tiña que pertencer á alta nobreza, sí ou sí, necesariamente. Faleivos tamén do primeiro topónimo. Bueno, imos, bueno, a única festa que celebraron na expedición, con salvas e tal, foi a festa da O, patrona de Pontevedra. A única festa, a única celebración que o almirante autorizou foi esa, a Nosa Señora da O, o 18 de decembro, unha semana antes xusto de que se afundise a Santa María, cos seus restos construísen o Fuerte Navidad e quedasen alí 39 homes para que puideran vir nas dúas embarcacións, nas dúas carabelas, na Niña e na Pinta, mercancías, animais e persoas que trouxeron. Eh? A Niña diríxese, e pasamos ao seguinte punto, a Niña diríxese a Lisboa, onde o almirante tiña todos os seus intereses, o seu mellor amigo era o pai do rei en ese momento, que fora rei anteriormente, Afonso, pai de Joao, e iba alí a, bueno, tamén como unha medida de presión, tamén estaba alí a súa muller, entón el tirou pa Lisboa. Pero el quería, chegou o 4 de marzo de 1493, pero el quería que pasase a historia o señorío de Soutomayor como o primeiro lugar do mundo onde se soubo que allende la mar Océana había outro mundo. Cal era o único porto de todas as terras de Soutomayor que permanecía fiel ao seu auténtico señor Pedro Madruga? Baiona. Por iso a Pinta chega a Baiona. Outro indicio máis. Eh? Quen recibe a Pinta en Baiona? Paio Veloso, a man dereita de Pedro Madruga. <laughs> Vale. É que claro, outro día me preguntaban alá en Úbeda, pero entonces as teorías, la teoría catalana, la teoría no sei qué, dixen, é que olvídate, o sea, investiga a teoría catalana, investiga... Teñen tres cousiñas collidas con alfileres, pero vos decídeme si isto, eh? E insisto, eu non descubrín nada disto, vamos, pero que me parece negalo, paréceme, bueno. Va, dous indíxenas que el acolle no seu séquito, xa sendo virrei, eh? Acolle no seu séquito membros da máis alta nobreza, os que o acompañaban tiñan que ser, bueno, o máis alto, non? Entre eles había dous indíxenas que el trouxo de alá, das terras descubertas. E bautizounos no mosteiro de Guadalupe, e púxolles como nome a un Cristóbal e a outro Pedro, os seus dous nomes, Cristóbal Pedro Fernández Llanes. Fernández, fillo de Fernán, Llanes, que era o apelido do seu pai. Eh? Entonces, ponlle ese nome aos dous indíxenas. E un Soutomayor acaba sendo gobernador de Puerto Rico, pouco despois do descubrimento de América. Por que un Soutomayor? Un fillo de Pedro Madruga de Soutomayor, por que iba a ser? Pois porque realmente era fillo de Cristóbal Colón. Eh? Ben, máis, esto Fixádevos, este escudo, vedes aquí, ovella, bueno, año, o que sea, unha bandeira, un libro, uns doblóns, é o escudo de Puerto Rico, mirade, e mirade de que época, eh? É o primeiro escudo que existe de toda América, a primeira heráldica que existe en todo o continente americano é este escudo. Pois hai outro, estranamente similar, ovella, bandeira, libro, doblóns. De onde será ese escudo? De Poio. Certo que foi confeccionado en 1974, podíano facer imitando ao de Puerto Rico, pero non, fixérono baseándose en documentación atopada no mosteiro de San Salvador de Poio, documentación desa época máis ou menos. Bueno, e agora a gran pregunta. Esta é a gran pregunta, pero por qué? Por qué? Por que non foi alá chamándose Pedro Fernández Llanes, conde de Soutomayor? Por qué? Por qué inventarse un personaxe? De onde vén iso? Vale. Houbo unha guerra. El toma parte, bueno, pola opción lexítima, pero non por lexítima. Toma parte polo seu amigo, e porque pensaba que iban gañar a guerra, claro. Polo seu amigo, polo seu mellor amigo, Afonso de Portugal, que o nomea conde de Camiña, a un estranxeiro, a un galego. Bueno, a raia entre Galicia e Portugal non estaba tan definida como a día de hoxe, pero bueno, é certo, a un nobre castelán nomea o conde de Camiña, buscándose seguramente un montón de problemas cos seus aliados portugueses, o rei, non? Seguro. Tal era a súa fidelidade hacia ese superhome que coñecemos como Pedro Madruga, que tal cousa fixo, non? Entón, Pedro Madruga chega un momento que ten que devolverlle o favor. Eh? Tamén, cando el veu aplastar a rebelión irmandiña, veu con tropas profesionais de élite prestadas polo rei de Portugal. Entón, os favores devólvense. Eh? E iso fixo, tomando partido por Xoana de Trastámara, a filla lexítima do rei Enrique IV de Castela e da irmá do rei de Portugal, de Xoana de Avis, irmá do rei Afonso de Portugal. Toma partido pola lexítima princesa. O que pasa é que, claro, tiña moi mala prensa. A meniña non tanto, pero os seus pais sí. Dicir, a nena chamáronlle a Beltranexa. E así pasou con ese nome para a historia, inxustamente. Dixeron que lle encargara o pai, como pasou a historia como Enrique IV el impotente, que lle encargara, como el non daba, que lle fixera un fillo á raíña, ao seu mellor amigo, a Beltrán de la Cueva, por certo, de Úbeda, eh? Nobre de Úbeda, había un pub alí ao lado do hotel o sábado que se chamaba La Beltraneja, eh? O cal me pareceu fatal. Eh? E de todas formas, eu quería ir ao pub tomar unha copa, igualmente, aínda que me parecía fatal, pero cerraban ás 6 da tarde e parecíame xa un pouco excesivo, dar pena a esas horas, no? Bueno, el toma partido por Xoana, pola pequeña Juana, de Castilla, e perden a guerra. Contra quen? Contra a tía da meniña, Isabel. Isabel de Trastámara, xa sabedes, Trastámara, aquí en Galicia, a casa de Trastámara, os nobres de Castela levaban o título de Trastámara, que son as terras que hai tras do Támara, do río Tambre. Todo o que naceu sendo un condado de Traba, que tamén, bueno, vedes aí en Porto Santo, pois estes Trastámaras, non? Eran os que andaban seguido metidos en líos, non? Porque había moito que repartir, claro. Bueno, pois a nena perde, chámanlle, eles chamábanlle la muchacha, eh? Non era filla do rei, era filla de outro señor, non era unha princesa, nin era la muchacha, sin máis. Bueno, gáñanlle a guerra, e Pedro Madruga perde o seu poder. Perde todo o seu poder, entre que perden a guerra e que Fonseca e Fernando lle fan unha xogada, aproveitando a traición do fillo maior de Madruga, de Álvaro, e o desposúen de todo o seu poder militar, non de todo, pero prácticamente todo o seu poder militar, queda sin castelo. O único que lle queda son as fidelidades inquebrantables que el foi gañando ao largo da súa vida. A xente adoraba, por algún motivo adoraban a ese home e seguíano ata onde fixera falta, non? E eso consérvao, un poder político inmenso, non? Pedro Madruga, aínda que está desactivado como inimigo a nivel militar, mentres non consiga, pois reunir outra vez unhas forzas, non? Era un inimigo temible en calquera caso. Non sabemos de quen saíu a proposta do trato. Posiblemente del. Oye, eu fágome pasar por morto, desactivamos o inimigo Pedro Madruga,. Xa non vos preocupades máis del. A cambio, eu quero que avaledes esta expedición e si consigo chegar alá, todo o que eu descubra vai ser para a coroa de Castela, Castela, non Aragón, eh? Para Castela, pero eu vou ser o virrei. Sí, iba a chegar un comerciante de las de Xénova a dicirlle aos reis, que o que eu descubra lá, eu vou ser o virrei. Sí, era boa. O virrei é o rei cando non está o rei. E alá nunca ia estar o rei, que non se iban a arriscar a cruzar o océano e morrer polo camiño. Entón, el iba a ser rei a efectos prácticos de todo o que descubrira. Como un comerciante o fillo de un tecedor iba sacarlle semellante trato aos reis católicos? É absolutamente unha fantasía, é imposible. Vale, pois esa é a explicación. Por eso ten que aparentar que morre, non será a primeira vez nin a última ao longo da historia que alguén faga algo así, aparentar a súa propia morte cando xa a súa vida non hai máis saída, eh? Se alguén coñece, pois, a historia recente do narcotráfico en México e a historia de Amado Carrillo Fuentes, pois el señor de los cielos, que tiña unha flota de avións que nin Amazon, pa transportar droga, e fíxose pasar por morto. Bueno, como é a día de hoxe, faríase a cirurxía estética e esas cousas todas, que daquela non facían falta, fíxose pasar por morto, chegou a un acordo co goberno mexicano: deixádesme en paz, con 20 ou 30 millóns de dólares vou pasando, e a cambio eu desactivo tamén a miña organización. Bueno, pois algo así tivo que pasar aquí. Pero era moito máis doado porque non había nin fotos, nin análisis de ADN, nin nada. Era moito máis doado. Pasou máis veces ao largo da historia. E esa é a explicación, vale? Esa é a gran pregunta, pois esa é a resposta. Se utilizo estes dous fotogramas, porque estas dúas grandes señoras, Isabel, que pasou a historia como a católica, para min a usurpadora, e Xoana, que pasou a historia como Beltranexa, para min a lexítima raíña, aínda que viva a República, por suposto, pero tiñan máis ou menos esta idade. 12 aniños tiña a pobre Xoana, 18 tiña Isabel, a súa tía, a irmán de seu pai. A Xoana danlle a opción de casarse co fillo primoxénito dos reis católicos cando haxa, e si quere casarse con ela, ou quedar de por vida encerrada como monxa de clausura en un convento en Portugal. E ela escolle a segunda opción. Ata o final dos seus días asinou todo o que ela escribía. En Portugal coñecérona sempre ata o día de hoxe como a excelente señora. Asinou sempre todos os seus escritos como yo la reina. Viva Xoana, eu son moi fan, desa nena. Moi fan de Xoaniña. Bueno, vale. E aquí xa Philippot chega ao punto xa demoledor. Esta é a sinatura de Cristóbal Colón, a que utilizou sempre Cristóbal Colón, non Pedro Madruga, eh? Cristóbal Colón. A sinatura que se lle coñece, bueno, firmaba como Cristóbal Colón, Cristóbal de Colón, ou yo el Almirante, ou esta é a súa sinatura persoal. E ao largo dos séculos, dende aquela, pois a xente tratou de descifrar que significaba isto, porque ninguén sabía o que significaba iso. Houbo unha explicación que decía el que porta a Cristo, aquí isto era Cristo e el que lo porta, non sei que. Quen firma como el que porta a Cristo? A xente firma co seu nome. Co seu nome. E eso é o que el fixo. Encriptado, sí, pero o seu nome. El chamábase Cristóbal Pedro Fernández Llanes. Da casa de Soutomayor. Pois xa está, aquí o tedes. Ex de Cristóbal, que se escribía así, daquela, P-O, apocopado cunha raia encima, Pedro, ahora virá, Fer Fernández, Ens, abreviatura de Eanes, Llanes. Xa está, é así de fácil, non hai máis misterio. Que temos en riba? Pois a súa, digamos, árbore xenealóxica, digamos, non? Suárez de Soutomayor, os seus bisavós, fixádevos nos eses, con un puntiño a cada lado, ben destacados. A casa de Soutomayor era unha das máis grandes, de toda Castela e posiblemente de Europa. Méndez Álvarez de Soutomayor, Llanes de Soutomayor. Llanes escrito de outra maneira distinta, que seguramente sería como escribía o seu pai, Fernán Llanes. Xa está. Acabouse o misterio. Desmayouse o libro do patatús, non me extraña, porque isto é demoledor. A ver quen nega isto. A ver quen nega isto. Eh? Que se poden atopar outras explicacións? A min que mas digan. Porque el que porta a Cristo, a ver quen vai asinar así. Eh? Vale, este é o gran descubrimento de Philippot, realmente. Hai moitos outros, pero a min este xa me parece que é completamente demoledor. ¿Mm? Bueno, nada, sin máis. Houbo un simposio aquí na USC, vale? Expertos confirman sin duda alguna que Colón era gallego, vale? Xa que fose esa persoa en particular, digamos que aínda está a blanquear, aínda está a blanqueo. Pero bueno, en fin. <laughs> En fin, sí. Bueno, e todas estas inexplicables coincidencias ou casualidades, pois xa un pouco xa as fomos falando máis ou menos todas. Seguramente quedou algunha polo medio, pero non pasa nada. Imos avanzando, pois senón non acabamos. Aí. Bueno, sin máis. Tres barquiños, esto non, esto rigor histórico cero. Temos aquí a un gran capitán de navíos veleiros, a Manuel. Esto é un galeón, non é unha nao, por suposto, eh. Ten varias cubertas, ten alcázar de popa, castelo de proa, é dicir, nah, eso é un galeón, eso ten 200 anos máis tarde que as carabelas. Pero bueno, sin máis. Esta sí pode ser unha carabeliña parecida á Pinta e esta pode ser perfectamente parecida á Niña con esas velas que vedes aí peculiares, non? Con vela latina. Bueno, nada que celebrar. Eu xa vos lo dixen isto antes, por tanto paso moi rápido. É dicir, eu non celebro que unha civilización se impuxese a outra. Eu non celebro todo o que veu despois, <clears throat> esas consecuencias terribles, a violencia, a invasión, a explotación, a esclavitude incluso. Eu nada diso podo celebrar, nin quero. Ahora, todo iso fixo Colón. El descubriu unha ruta que uniu a dous mundos que non se coñecían hasta ese momento. Foi o que fixo. Descubrir unha ruta, demostrar empíricamente que o mundo era unha bola suspendida no espazo, que non era plano, que os barcos caían ao chegar ao final porque había un abismo. Así como a Copérnico se lle recoñece, todos coñecemos o xiro copernicano, que, bueno, pois a Terra non era o centro do universo, sino que parece ser que era o Sol, que todo xiraba ao seu arredor. Pois Colón foi o que demostrou empíricamente o que xa se sabían os grandes pensadores desde facía miles de anos, pero que non se chegara a demostrar empíricamente. Que o mundo era unha esfera, nada menos. Pero non só iso, é que alá tamén vivía xente que non sabía nada dos de aquí e que salvo esas cousas atroces que pasaron despois, e sobre todo, recordade que a inmensa maioría de mortes foron provocadas por virus, algo que a día de hoxe comprendemos perfectamente, por desgracia, a marxe diso, eses dous mundos floreceron a partir dese momento. Aquí sempre houbera fame en Europa, sempre. Nunca deixou de haber fame. Porque ao final era moi limitada a alimentación, eran moi poucas cosas as que había. Imaxinádevos, nós a día de hoxe sin patacas, sin tomates, sin todo o que veo de alá e sobre todo sin pementos de Padrón. Móntase outra vez a revolución irmandiña. Alá, pois alá había carencia de todo tamén, no? Carencia de todo. Non había animais de tiro. A agricultura era a man en Mesoamérica. Non iban a poñer un puma a tirar dun arado, por eso non inventaron o arado tampouco. É dicir, vivían un pouco na idade de pedra, non existía o metal. ¿Mm? Bueno, eu sigo dicindo, que sí hai moito que celebrar en torno á figura de Colón. Eu digo que sí. <clears throat> Pero bueno, isto é opinable, totalmente. Veña. <clears throat> Bueno, acabo rápido. O final da Idade Media marca históricamente a caída de Constantinopla ou, depende dos autores, ou o descubrimento de América. O final histórico. O final cultural, a Idade Media está caracterizada por unha imposición dogmática. Hai unha organización, que é a Igrexa Católica, que impón unhas crenzas, pero impónas ata o punto de que si vas por outro lado podemos te queimar vivo. E sabemos que eso era así sabemos que eso era así. ¿Mm? O final da Idade Media márcano tres acontecementos a nivel cultural. Por unha parte, Gutenberg inventa a imprenta e o saber contido nos libros empeza moi a modiño a popularizarse. Ata o día de hoxe, que temos a un 90 e tantos por cento da poboación no noso país alfabetizada. Imaxinádevos daquela, que sabía ler o 1% da poboación, ao mellor, ou nin sequera, non? Como cambia o mundo, non? A raíz de un invento. Os libros eran carísimos, non estaban ao alcance de ninguén. Facía falta o traballo minucioso de profesionais altamente cualificados, por tanto, un traballo caro. Pero incluso os materiais cos que se facían eran carísimos. O pergamino de vitela, o mellor que había, facíase con pel de fetos de tenreiros que arrancaban das nais, das vacas, morría o feto, morría a vaca, estamos falando mellor para facer un libro de 200 animais, 400 coas vacas. Era un dineral. Eso había que convertilo en un papel branco, impoluto. Outros profesionais altamente cualificados, que un libro podía costar, costaban máis que unha casa. Aquí falamos, na nova novela, falamos da Biblia de Kennicott, escrita na Coruña por dous escribanos sefardís en 1476. A Biblia hebrea máis importante do mundo, que se escribiu na Coruña. Outro cacho da nosa historia que nos roubaron das mans e que a día de hoxe nin a temos nin a imos ter. Estivo aquí fai pouco, por sorte, na Cidade de Cultura, en unha exposición, non? Galicia, un relato no mundo. Pero nin a temos nin a imos ter. Bueno, outro momento clave culturalmente é a aparición do protestantismo. Por fin hai quen poña en dúbida o que din dende o Vaticano, por fin. E bueno, e saíulle ben, claro, tantos o dixeron e acabaron queimados, non? E a terceira pata é o descubrimento de América, claro, e o florecemento cultural que aparece a partir dese momento, non? Isto provoca que apareza o racionalismo, o humanismo, todo isto, en conxunto. Que apareza un filósofo como Descartes, dubidando de todo, dicindo, que vamos a ver, os siloxismos primeiro non valen porque é unha forma perversa de construir coñecemento. Pois si chegamos á premisa final, é que xa a primeira, xa sabíamos a final gracias á primeira non facía falta ese camiño. Pero di, pero todo isto que temos que creer porque sí, vamos a establecer a dúbida como método. Empeza a dubidar de todo. Coñecín a Descartes con Javi, o meu profe de ética no instituto, que está aquí presente. Claro, acábase a escolástica, acábase aí, non? E di, vou dubidar de todo. De que é o único que non podo dubidar? Pois de que estou pensando, polo tanto, teño que existir. E a partir de aí arranca o coñecemento non só de Descartes, non? Sino de todos os filósofos que viñeron despois, porque non se podía ata ese momento. Venga, vamos a acabar xa. Bueno, e nas páxinas de Portosanto, pois temos ao noso Pedriño, o xa como almirante, observando, xa nunca, sabe que xa nunca máis reinará a escuridade no mundo, porque el, portador da luz, fará que esta se estenda por terras e océanos, unha luz branca e cegadora que derrotará as tebras para toda a eternidade. Como sempre dicimos, estender a luz sobre as tebras, e aquí temos a carta náutica de Xoán o da Coxa, de Pontevedra, onde está aquí Galicia e aquí América, descuberta. Esta carta náutica está no Museo Naval de Madrid, Paseo do Prado, pero hai unha copia maravillosa na casa de Portosanto, no Museo de Portosanto, na casa de Colón. Estender a luz sobre as tebras, cambiar o mundo para sempre. Pasar eso que fixo o noso Pedriño de Portosanto, nacido aí, noso, da nosa historia, galego. Pasar de esta concepción do mundo plano, con unha bóveda, a esta, que é a que temos, por sorte, a día de hoxe. Eso fixo o noso Pedriño, nacido en Portosanto. Ata aquí cheguei. Moitísimas gracias por vir, por estar aquí comigo. Moitas gracias.